Hoxe queremos falar de por que é tan importante 5S e por que escoitamos moitas veces falar de 5S. Ben, pois, ni máis ni menos por dúas razóns fundamentales. A primeira delas é que é a porta de entrada á cultura Lean nunha empresa e tamén é o estándar base da mellora continua. O seu nome, como sabedes, provén de que as 5 fases de implementación no seu nome xaponés empezan por S. Como consecuencia de implantación, vamos a obter lugares de traballo limpos, ordenados, nos que aumentará unha productividade. Pero desde un enfoque cultural, o que realmente importa é que 5S supón unha capacitación Lean moi completa, tanto para o propio operario como o responsable da súa implantación. Dende este punto de vista cultural, podemos distinguir tres grandes bloques. No primeiro bloque entrarían o que é Seiri, Seiton e Seiso, é dicir, o obxectivo é quedarnos co que precisamos colocar e limpar e capacitar o operario nos beneficios da xestión visual. O que queremos é ni máis ni menos que definir unha situación normal e unha situación anómala, e que as ferramentas, os mecanismos de xestión visual axuden o usuario a identificar de unha forma moi evidente esa situación anómala. Por iso é moi importante desbotar os innecesarios. Parece ilóxico ter no posto de traballo algo que non vamos a utilizar e que ademais vai entorpecer esa visualización de unha situación anormal. Por iso é importante identificar e colocar as cousas, un lugar para cada cousa e cada cousa no seu lugar, un nome para cada cousa e cada cousa por o seu nome, como por exemplo sería o ter un panel de ferramentas onde desde lonxe podemos visualizar dunha maneira rápida si temos todas as ferramentas ou si o operario necesita unha ferramenta, si esa está disponible sin necesidade de acercarse. E por iso é importante tamén limpar e identificar as fontes de suciedade do posto de traballo, porque nos permitirán ver si nalgún determinado caso podemos ter, por exemplo, unha fuga nun equipo, nunha máquina, etc. No segundo bloque, que é de vital importancia, teríamos o que sería a cuarta S, que nos sirve co obxectivo fundamental e capacitar o operario nos beneficios da estandarización. Vai aprender que é un estándar e vai a, en base ao estándar definido no seu novo posto de traballo, vai ver como, de un xeito tamén moi rápido, sabe si temos todos os elementos a nosa disposición, si todo está funcionando correctamente ou hai unha situación anómala. Por último, a quinta S é tamén crítica e vital. A miúdo interprétase mal, como que utilizamos a auditoría como que alguén tipo xuiz vai a comprobar se cumplimos o estándar e incluso, bueno, se non o cumplimos podemos botarlle a culpa aos propios operarios. O que pretendemos non é iso, o que pretendemos nesta última S é capacitar o operario na evolución do estándar, é crear unha nova relación entre o operario e a propia empresa, é dicir, que vexamos que cando vamos a comprobar se se cumple, vamos a ver que dificultades se atopou para non poder cumplir ese estándar, que melloras tamén encontrou para poder evolucionar o estándar e incluso axudarlle con outras melloras que podan non estar ao seu alcance como podan ser de naturaleza técnica. E verificar con el que todo eso se pode pôr en marcha. Por tanto, 5S estamos a ver que unha ferramenta de capacitación moi forte, moi importante, vía de entrada nas empresas a cultura Lean, porque capacitamos nos beneficios da xestión visual, capacitamos nos beneficios do estándar e capacitamos tamén na evolución e na mellora e na relación colaborativa para obter esas melloras e implantar esas melloras dentro da empresa. Por tanto, é obvio que isto non é algo baladí, senón é algo moi importante desde o punto de vista cultural e de capacitación.